Ola a todos e a todas. Seguimos avanzando na explicación dos temas que nos faltan para rematar o curso. Pasamos a explicar o franquismo. Nos vamos a basear nesta explicación na composición número 19, o franquismo, características e institucionalización, que ven fixada nas directrices da CIUGA, é dicir, nas composicións que tedes que coñecer para prepararvos para a BAU deste ano. Entonces, baseándonos en esa composición, iremos facendo unha explicación desta primeira parte, que sería características e institucionalización do franquismo, que se corresponde no libro co tema 9, bases e apoios da ditadura franquista, leis fundamentais, Franco caudillo de España, etc., un reino sen rei, etc., ¿no? O que é a primeira parte das leis fundamentais. En esta primeira parte de características do franquismo, é dicir, bases e apoios da ditadura franquista, Franco ten unha personalidade que crea contradicción nos historiadores. Todos están de acordo un pouco en que sí que é certo que ten unhas implicacións bastante importantes dentro características comuns cos fascismos, sobre todo co fascismo italiano. De feito, copiará bastantes directrices do fascismo de Italia, de Benito Mussolini, pero tamén é contradictoria no sentido de que tampouco Franco intentou controlar a toda a población como controlaron os fascismos, ¿no? Ou como se viu que controlaron os fascismos. A que nos referimos con isto? Bueno, pois que o réxime de Franco, ante todo, é un réximen personal, unipersonal, e que se pode considerar un réximen autoritario, pero non totalitario, no sentido, como volvo a repetir xa, de que inda que copiou moitas das bases organizativas dos fascismos, pois tampouco intentou controlar ferreamente o que sería a sociedade ou a poboación, non? Nunha masa dirixida ou autodirixida por el. Franco e o réximen franquista, sobre todo, o que sí que é certo é que é unha ditadura personal, non? Unha ditadura personal dunha persona que foi ante todo militar, que era profundamente católico e que tiña un pensamento ideolóxico baseado no conservadurismo ou no tradicionalismo. Vale, estos tres piares son fundamentales para entender o que sería o franquismo, e sobre todo a posterior institucionalización do franquismo, que veremos posteriormente a través das diferentes leis fundamentais. O que sí que é innegable é que Franco incorporou elementos procedentes do fascismo italiano, ¿no? Eso sí, que os iremos desgranando e os iremos vendo pouco a pouco. Xa durante a Guerra Civil se foron perfilando o que serían os trazos do réxime, vale? Esta obra personal de un señor que se chamaba Francisco Franco Baamonde, que se convertiu en xefe supremo xa desde outubro de 1936. Isto xa o vimos na composición da Guerra Civil. Sabedes que conseguiu o mando único, que implicaba orde e obediencia, é dicir, por el pasaban todas as directrices, as decisións, e incluso ao inicio do réxime franquista, pois todas as leis, é dicir, foron aprobadas por el ou pasaron por el.
Dentro do que sería esa caracterización do réxime franquista, foi introducindo pouco a pouco os valores castrenses. A que se refire sobre todo isto? Bueno, pues que lle deu un valor moi importante pues, a todos os militares que o apoyaron durante a sublevación e sobre todo durante a Guerra Civil. Entonces, o militarismo e sobre todo os militares van a ser un piar fundamental para entender o franquismo, vale? Despois os católicos, como decíamos anteriormente, Franco era profundamente católico, creyente. Entonces os católicos toda a súa organización van a ser un piar, outro piar fundamental para entender o franquismo, incluso non só de apoio incondicional ao régimen, sino tamén de apoio legitimador do régimen, vale? O que se coñece como o nacionalcatolicismo, esa mezcla entre nacionalismo e catolicismo que veremos máis adiante. El tamén obedecerá a unha premisa importante que sería manter a unidade da patria. Non debemos olvidar que a Guerra Civil se orixinou un pouco por isto, ou era unha das era sobre todo un dos motivos, vale? Que por outra parte tamén estaba relacionado co nacionalismo, o nacionalismo no que Franco era un ferviente creyente. Evidentemente non un nacionalismo disgregador, sino un nacionalismo unificador, vale? Despois, para entender o franquismo tamén temos que entender o control á oposición. A que se refire este? Bueno, pues todos os que estiveran en contra do réximen, evidentemente, pues serían non só represaliados, sino anulados directamente, como veremos a través da eliminación dos partidos políticos. Isto tamén é unha característica común aos fascismos, é dicir, a eliminación dos partidos políticos e a creación dun único partido, como veremos tamén a través das leis fundamentais, non? O que se coñece como o movimento nacional. E Franco, por último, tamén era tradicionalista, é dicir, tiña un pensamento moi conservador católico e tradicionalista católico. Entón será un piar fundamental tamén para entender este réximen franquista, este réximen de Franco, que nunca debemos olvidar que é un réximen unipersonal, vale? Da personalidade única dun militar que creía en este proxecto e que o levou a cabo, pois, como sabedes, como casi 40 anos, vale? Despois, a nivel de símbolos que se poden considerar tamén relacionados cos fascismos ou coas características dos fascismos, el recuperará o que sería a bandeira monárquica, vale? Eliminará a bandeira tricolor republicana, evidentemente, e volverá a recuperar a bandeira monárquica, que lle introducirá, como sabedes, o escudo da época dos reis católicos, co xugo e as flechas. Quizá en recordo daquel pasado glorioso, daquela época, e que el o introducirá a través destos símbolos. E recuperará o himno, ¿no? Un himno que son himnos ou marchas patrióticas, como el Cara al Sol quitados de Falange Española, o Oriamente dos tradicionalistas, o himno da Lexión, etc, vale? Despois, todos os grupos políticos, porque os había que apoyaron a Franco, que apoyaban ao réximen, que serían os falangistas, carlistas, os tradicionalistas carlistas e os monárquicos, pois foron agrupados nunha única formación política, é dicir, o Movemento Nacional. Este Movemento Nacional era o piar político fundamental para entender o réximen, non? Igual que os sindicatos de clase, por exemplo, foron todos oprimidos, igual que os partidos políticos, evidentemente. E foi creada unha única organización sindical, donde obreiros e patróns, en este orden, pois se reunían e dirimían os seus problemas. Este era o coñecido como sindicato vertical, que tamén é
pois é unha característica, sobre todo, pois casi clavada ou copiada do fascismo italiano. Que pretendía Franco con isto, sobre todo? Pois evitar o que serían os conflictos sociais e, sobre todo, acabar cos sindicatos de clase que según el, pois o que provocaban era fundamentalmente problemas sociais. Entonces intentaba evitar isto, sobre todo, con esta organización. Despois, toda a poboación femenina foi encadrada nunha organización con fins de adoctrinamiento en valores do réximen, que veremos posteriormente que é a sección femenina. A sección femenina estaba organizada ou estaba dirixida por Pilar Primo de Rivera, a irmá de José Antonio Primo de Rivera, e que xa foi creada no ano 1934, vale? Pero posteriormente avanzaremos e falaremos dela. Vamos a cambiar aquí esto. Si seguimos avanzando, Franco posteriormente se convierte en caudillo de España, como sabedes, e concentra todos os poderes do Estado, ¿no? que xa foran concedidos pola Xunta de Defensa a través do decreto do 29 de setembro de 1936, que xa vimos durante a Guerra Civil, durante a explicación da Guerra Civil, ¿no? A partir dese momento Franco recibe o nome de caudillo de España, un título que se autoconcedeu, que lle concedeu tamén apoiado pola Igrexa, e a partir de aí, pois, Franco ostentará todas as funcións do xefe do Estado e do xefe de goberno, é dicir, aunará todas as funcións destes dous cargos, non? Serán exercidas por el, como vedes, ata 1967, a través da Lei Orgánica do Estado, co cal serán bastantes anos, ¿no? A partir dese momento, pues, se dividirán e incluso descargarán un pouco das funcións políticas de Franco. Estas funcións políticas de Franco que significaban é que todo era tocado polas mans de Franco, vale? Entonces non había puntadas sin fío, e todo era controlado e aprobado por él. Despois tamén as limitacións derivadas da súa propia formación católica, sometida á doutrina da Igrexa, é dicir, el, ao ser católico convencido, pois un pouco tamén estaba limitado por esta Igrexa. Aparte de ser un piar fundamental e legitimador do réximen, pois era tamén controlador do réximen, porque a Igrexa lle deu un papel importante que sería, pois, o control da moral da sociedade, que era un papel importante, ¿no? Isto era tamén un factor relevante no pensamento de Franco, que un pouco lle limitaba tamén, ¿no? Era monárquico definido, e consideraba a España como un reino. Posteriormente, a través das leis fundamentais, como veremos, pues estableceu a sucesión á xefatura do Estado en un rei, vale? Buscará ese rei, como veremos. Tamén era anticomunista, como Alemanha, igual que os Estados Unidos, e como tal recibiu eses apoios, como xa sabedes, non só durante a Guerra Civil, sino tamén posteriormente, vale? Durante o seu réximen. Entonces, todos estos factores, pues, fan de Francisco Franco Bahamonde, pues, que fan unha personalidade moi complexa, ¿no? Que tiña grandes, fanáticos seguidores, pero tamén opositores acérrimos. Incluso dentro do seu propio réximen, pois había xente que non estaba totalmente de acordo con el, vale? E iso, pois, finalmente, co paso do tempo, lle acarreará, se non problemas, pois dificultades.
O que sí que era claro sempre foi considerado, e foi así polos estudiosos e os seus biógrafos, a lentitude en tomar as decisións, vale? Era unha persona moi pausada e lle costaba tomar decisións importantes. Ben é certo que, inda que por el pasaban todas as decisións importantes, tiña un grupo que lle asesoraba, pero eso significaba un hándicap, sobre todo, ¿no? A lentitude que tiña el en tomar decisións. Sempre estivo apoiado polo exército, como sabemos e como vimos anteriormente, sempre, o sea, Franco era ante todo un membro do exército, e considerou o exército como a columna vertebral do seu réxime, e así foi establecido e así foi aprobado, é dicir, o exército pues, pasou a ter un papel fundamental no réxime. Non debemos olvidar que o propio réxime franquista é unha ditadura militar, unipersonal, dunha persona, eso sí que é certo, pero Franco ante todo era militar. Vale. Entonces, vendo e coñecendo o que sería pues, a caracterización do réxime de Franco a través das características e vendo tamén pues, a figura de Franco como caudillo de España, pasamos ahora a institucionalización un pouco, ¿no? As leis fundamentais. Isto sería un pouco pues, unha gran introducción a esa composición do franquismo, características, quizá un pouco extensa, habería que reducila, evidentemente, por cuestións de tempo, pero ahora pasaríamos a falar das leis fundamentais. As leis fundamentais, como temos aquí na presentación, como tedes no libro, pues están divididas en parte dogmática, que serían a ideoloxía, e a parte orgánica, que sería a organización, ¿no? En canto a ideoloxía, é dicir, a parte dogmática, é dicir, aos principios ideolóxicos, empezamos no 1938, en plena guerra civil, e temos que falar da primeira lei que foi aprobada, que é o Foro do Traballo, non? Entonces, que se pretendía a través deste foro de traballo? Pues regulamentar o que sería o mundo laboral e as relacións laborales entre traballadores e patronos, fundamentalmente. É a primeira das leis que aproba Franco xa en 1938, como vedes, en pleno proceso, bueno, en plena guerra civil, ¿no? O fundamental era que se recollían pues, aspectos sociais de mellora das condicións dos traballadores. Vale, perdón, no, vamos a ver, aquí volvemos outra vez, aquí, vale, se recollían aspectos sociais de mellora das condicións dos traballadores. Todo isto evidentemente estaba regulado a nivel sindical por o que sería o sindicato vertical, vale, que era herencia, bueno, era herencia, non herencia, pero sí que seguía os modelos fascistas da Italia fascista. Para eso, dentro do que sería o Foro do Traballo, creou a Lei de Unidade Sindical o 26 de xaneiro de 1940. Como decíamos anteriormente, os traballadores quedan encadrados en corporacións de carácter vertical, é dicir, en sindicatos verticais na que estaban incluídos patronos e obreiros según este orden, vale? E aí, dirimirían os seus problemas, as súas propostas, e intentarían solucionalas. O que pretendía fundamentalmente Franco era pues, legislar o que sería pues, as condicións laborais e, sobre todo, evitar o conflicto social entre traballadores, é dicir, obreiros e patronos. A estrutura destes sindicatos verticais estaría conformada a través de tres esferas: a campesiña, a industrial artesanal e a marítima, ¿no? Eso sería pues, a organización social do movimento. Xa digo, era un intento de evitar o que sería a loita social e, sobre todo, xustificar a desaparición da loita de clases. O que sí que evitou, evidentemente, foi o conflito social, evidentemente. As folgas, en principio, estaban prohibidas ou estaban perseguidas, co cal non había ese problema
anterior e que el achacaba aos gobernos anteriores, sobre todo da Segunda República, de que había demasiada conflictividade social. E el quería, pois, evidentemente, achacar eso. Vale. Isto en canto a primeira lei fundamental. Despois, avanzando no tempo, pasamos xa a 1942. En 1942 vemos a primeira lei organizativa, é dicir, da parte orgánica, que sería a lei de Cortes. Vale, pasamos a explicar a lei de Cortes. O modelo político de Franco, inda que non existía ningún modelo político, porque tampouco Franco é certo que tivera unha ideoloxía ben marcada, e seguía uns piares fundamentais, era militar, católico, monárquico, conservador e tradicionalista, pero tampouco tiña unha ideoloxía ben fundamentada. Entonces, o modelo político do réximen foi designado como democracia orgánica. Vale, e así se coñece como democracia orgánica. Pois nel consideraba que existía a verdadeira representación da sociedade a través da familia, o municipio e o sindicato, que serían os tres puntales ou piares fundamentais para entender o que sería todo o organigrama político desta democracia orgánica, non? Como órgano consultivo deliberante que asesoraba a Franco na elaboración de leis foron creadas as novas Cortes en 1942. Que quere decir isto? Bueno, isto quere decir que non as Cortes servían para legislar, evidentemente serían para asesorar, deliberar e consultar. Pero en última instancia o que aprobaba a lei e o que aprobaba as diferentes leis, como así foi Franco. Isto foi a partir de 1942. Un órgano que se chamaba as Cortes, que os seus membros empezaron a recibir o nome de procuradores en Cortes, que lle asesoraban e que el consultaba, vale? Pero que en principio non tiñan poder legislativo, non legislaban para nada, vale? Entón, iso é importante que o teñades claro e que o reflexedes tamén na composición de textos, vale? Seguimos avanzando en estas leis fundamentais. No ano 1945, se me está agotando a batería, vamos a terminar. No ano 1945 aparece o Foro dos Españois. Que é o Foro dos Españois? Pois o Foro dos Españois é unha especie de compilación de dereitos e deberes de todos os españois. Vedes que data de 1945, vale? Dice aí, o réxime limitou e subordinou os dereitos e libertades á liberdade da persoa de Franco e o respeto aos principios fundamentais, primeiro da falanxe e despois do movimento, é dicir, do movimento nacional. O Foro dos Españois, que foi aprobado en 1945, como dice, pois decretaba os deberes e os dereitos dos españois. Pero que eran os deberes e os dereitos dos españois? Os deberes, evidentemente, fidelidade á patria. Había que defendela e había que proclamar lealtade a Franco como único cabeza visible deste régimen, vale? Co cal había que ter obediencia ciega ás leis fundamentais, a todas estas leis que estamos explicando. Implantou o que sería o servicio militar obrigatorio, implantou o que sería pagar impuestos, pagar tributos, alimentar e educar os fillos e manter a unidade espiritual e nacional de España, vale? Entonces, seguir a religión católica, por así decir. Eso sería dentro dos deberes. Os dereitos, liberdade de opinión, de residencia, de reunión, de asociación e outros de carácter social. Estos hai que matizar un pouco aquí en liberdade de opinión, de reunión, de asociación, vale? Aquí estaban reflexados no Foro dos Españois como dereitos, pero en realidade non eran aplicados nin aplicables, é dicir, porque todos os dereitos que cada español tiña a obligación de cumplilos estaban supeditados aos principios fundamentais do réximen. Entonces, libertade de opinión, libertade de reunión e de asociación, si estaban prohibidos os partidos políticos, si os sindicatos de clase estaban prohibidos e só había un único sindicato vertical, pois tampouco tiña moito sentido. Pero xa vamos vendo un pouco como vai esta caracterización das leis fundamentais, é dicir, o que se pretendía era institucionalizar o réximen. Para que? Pois para que a ollos da opinión pública cada vez fose
como un réxime menos ditatorial e máis institucionalizado a nivel democrático. Xa digo entre comillas, Vale, entonces, o que sí que existía evidentemente unha férrea censura. Esta censura estaba controlada fundamentalmente por a Igrexa. Había un control de educación nas escolas, no chamado espírito nacional. As escolas tamén estarían controladas pola Iglesia, é dicir, a educación estaría controlada por a Igrexa, como veremos máis adiante. E o que sí que é certo é que a partir de 1966, coa finalización, non finalización, pero sí un pouco o que sería, pois, é dicir, que o réxime pouco a pouco se foi liberalizando, e se aprobou a lei de prensa, non? Imprenta, que foi presentada polo ministro de Información e Turismo, Manuel Fraga Iribarne. Manuel Fraga Iribarne controlaba anteriormente o que sería toda a censura e posteriormente quitou a lei de prensa. Con esta lei de prensa se intentou liberalizar un pouco e houve son o que se coñece como as tímidas reformas do último franquismo. Vale, seguimos avanzando, que senón esta explicación se fai un pouco longa. E no mesmo ano 1945 temos a lei de referendo. En que se basa a lei de referendo? Bueno, pois como dice a palabra, a lei de referendo, dentro do que sería a democracia orgánica, pois se completaba co dereito de colaboración directa dos españoles na sanción, é dicir, en sancionar as leis fundamentais do Estado. Que quere dicir isto? Que se había unha aprobación dunha nova lei, se lle pediría consulta aos españois para que a aprobasen ou non a aprobasen. Isto, evidentemente, hai que tomalo con pinzas, hai que verlo entrecomillado, pero sí que é certo que a partir de 1945 se crea unha nova lei que sería a lei de referendo. Non foi empregada en moitas ocasións, tan solo 2 ocasións, na lei de sucesión de 1947, que veremos posteriormente, a lei orgánica do Estado de 1967, en que sí que é certo que se pediu consulta aos españois, pero pouco máis. Non era corriente tampouco, vale? Seguimos avanzando. Dentro da parte orgánica tamén, no ano 1947, pois temos a lei de sucesión. A lei de sucesión, como xa dicíamos anteriormente, Franco definía a España como un reino, entonces, pero era un reino sen rei. Franco non era rei, pero exercía como jefe de Estado. Pero evidentemente non era rei. Ele era monárquico e quería que o seu sucesor e a sucesión dos principios fundamentais do réxime foran ostentados por un monarca, non? Entonces, a elección do futuro rei pois, foi evidentemente decisión de Franco, aínda que tiña que ser aprobado polas Cortes, vale? En principio o candidato sería, por línea dinástica ou línea sucesoria, sería Don Juan de Borbón, no conde de Barcelona, que en sucesivas ocasións lle reclamou o trono. Pero a relación entre Franco e Don Juan de Borbón pois, foi sempre moi complicada. E conforme pasou e avanzou o régimen, pois iba a peor esa complicación. Más que nada porque Don Juan de Borbón lle reclamaba esos dereitos dinásticos. Finalmente, Franco pois, apartou da sucesión a Don Juan de Borbón e acercou ao seu fillo a Juan Carlos, no? En 1969, e o proclamou como sucesor do régimen e dos principios fundamentais do régimen e do movimento nacional. E así foi, así xurou, etcétera, no? Que como veremos máis adiante en outros temas, etcétera, vale? Bien, seguimos avanzando e chegamos a 1958. En 1958 se produce a Lei de Principios do Movemento. Vale, a Lei de Principios do Movemento, a ver se carga, así directamente, era a doutrina oficial do réxime. Vale, e baseábase sobre todo no programa da Falanxe Española e dos requetés, dos carlistas, dos tradicionalistas carlistas, que fusionados, como sabedes, en 1937 como a Falange Española tradicionalista e de las Jons, vale, a través dese decreto unificador que se implantou, que se proclamou no ano 1937 en plena guerra civil, como sabedes, vale? A partir da derrota dos fascismos, sobre todo da Alemania nazi e da Italia fascista de Mussolini, Franco empezou a desvincularse un pouco desta doutrina oficial,
Máis que nada con miras hacia o futuro, é dicir, o fascismo fora derrotado en Europa, el quedaba un pouco como un régimen afín a estos fascismos derrotados, entonces empezou a derivar un pouco, a cambiar a súa non o seu pensamento nin a súa ideoloxía, pero sí o peso desa ideoloxía no seu régimen, vale? Eh, entonces creou o que sería pois, o movemento nacional. Os seus principios, como dice aí, pois, quedaron fixados en 1958 a través desta lei de principios do movemento, integrando o ideario da falanxe do conservadorismo católico, integrando e fusionando, vale? Unidade nacional, catolicismo de Estado, participación orgánica na vida política a través desas tres canles, como xa dixemos anteriormente, sometemento dos individuos á grandeza da nación española e intervencionismo social do Estado, vale? Eses serían pois, os principios fixados en este movemento, en estes principios do movemento nacional. Un pouco sería o ideario ideolóxico que tiña o franquismo. Vale, seguimos avanzando. E xa no 1967 chegamos non á lei máis importante, pero sí a unha das máis importantes, que sería pois, a Lei Orgánica do Estado, vale? A Lei Orgánica do Estado de 1967 introduce novos dereitos e limitacións mínimas ao poder de Franco. Que significa isto? Bueno, pois que divide, é dicir, se antes Franco era xefe de Estado e xefe de goberno, a partir de agora será xefe de Estado, pero non será xefe de goberno. Isto limitará o seu poder? No, evidentemente sempre pasará todo pola súa man, pero sí que é certo que un pouco se deixa asesorar máis, e descarga un pouco o que sería pois, as funcións de goberno. Non é o mando único, sino que empeza a haber empeza a haber o xefe de goberno asesorado a través de ministros, etcétera, etcétera, non? Empeza a soltar lastre, por así decir dunha forma coloquial, non? Tamén dentro desta lei orgánica do Estado introduce modificacións, é dicir, os cabezas de familia podían elixir de forma directa dos procuradores por provincia, pretendendo un carácter máis aberto e popular. Que significa isto? Bueno, pois darlle máis peso político á sociedade española a través da familia, sobre todo, que puideran dirixir e, sobre todo, elexir aos seus representantes en cortes, en procuradores a cortes. Vale, é unha lei importante do ano 1967, unha lei que se pode considerar como un pouco máis, é dicir, cada vez se estaba, aparte de institucionalizando cada vez máis o réxime, se estaba un pouco liberalizando a situación, non? É dicir, cada vez Franco non é que contara menos, pero sí que ideolóxicamente, sobre todo organizativamente, mellor dito, pois, empezaba a soltarse un pouco máis, non? As tímidas reformas que se coñecen en esta parte do réximen, as tímidas liberalizacións, que tampouco se deben tomar como tal ao pé da letra, non? Vale, como último, para terminar, se non se fai unha explicación demasiado longa, aquí neste apartado de ler máis, pois temos dous apartados, o nacionalcatolicismo e o papel da muller. Son importantes para entender o que sería pois, o franquismo, sobre todo a relación entre Franco e a Igrexa Católica, non? Entonces, el, desde un primeiro momento, se someteu ás directrices da Igrexa Católica. Como gran católico que era convencido, e a parte da Igrexa Católica se convirte en legitimadora do seu réximen, vale? Eso é o que se coñece como nacionalcatolicismo español, que é un término pois, acuñado durante o franquismo. Entonces, a Igrexa sempre apoiou a Franco, a Igrexa sempre apoiou os militares sublevados, incluso chegou a cualificar a Guerra Civil como unha cruzada contra o comunismo ou contra o mal establecido ou representado polo comunismo ou polos comunistas. E chegou a recoñecer a Franco como caudillo de España pola gracia de Deus, é dicir, incluso lle otorga ese título honorífico e vitalicio, vale? Entonces, a cambio, Franco que lle deu a Igrexa pois, sería pois, o control da moral, os costumes e a educación, que é moi importante, ou sería moi importante para eles. Todo isto quedou fixado a través do Concordato de 1953, é dicir, un documento que regulamentaba as relacións entre a Igrexa e o réximen, é dicir, entre o papado e o réximen franquista.
Entonces, o Papa lle recoñecía pues, certos privilexios a Franco, como por exemplo a presentación de bispos, é dicir, el podía elexir ou presentar un bispo para que fora elexido posteriormente. Outro privilexio que lle concederon pues, foi que podía entrar nas igrexas baixo palio. Esa é unha imaxe moi típica que se ve de Franco entrando nas igrexas, no? Despois, a cambio, que o tiña a Igrexa, pois, a potenciación do culto católico en toda España, a capacidade de posuir e administrar toda clase de bens, as restitucións de bens desamortizados, que iso é importante tamén, moitos dos bens inmuebles, sobre todo durante as diferentes desamortizacións, foron restituídos, o dereito a establecer seminarios para o ensino, e papel fundamental que lle deu o ensino obligatorio da religión, vale? Eso, pues, non só a nivel de control da moral, sino o control da educación, que era un papel e un poder bastante grande, ¿no? Despois tamén a competencia en matrimonios, o control da moral pública, etcétera, etcétera, ¿no? A partir, sí que é certo, dos anos 60, da década dos 60, tamén se producen tímidas liberalizacións con respecto ás relacións entre Igrexa e Estado, propiciada sobre todo polo Papa Juan XXIII e os concilios Vaticanos II, ¿no? Que produce unha renovación da Igrexa Católica. E aí empeza a haber certa crítica por parte da Igrexa Católica hacia o réxime de Franco, ¿no? Empeza a haber sacerdotes, curas críticos contra certos aspectos do réxime, ¿no? Por último, xa para terminar, o papel da muller. Como vai a ser o papel da muller durante o franquismo? Evidentemente vai a ser fundamentalmente de sumisión, vale? Sí que é certo que vai a ser un papel fundamental da sociedade, é dicir, cada membro dentro desa familia tiña o seu papel e a muller, evidentemente, pues, o seu papel eran as labores da casa, educar e atender aos fillos, ¿no? Así o home pues, estaría fora traballando. En esta educación, sobre todo, tivo un papel fundamental, como dixemos, a sección femenina, que, como xa falamos tamén anteriormente, foi creada en 1934 por Falange Española e presidida hasta 1967 por Pilar Primo de Rivera, ¿no? A irmá de José Antonio, potenciando o que sería o modelo femenino. Despois, finalmente, para o adoctrinamiento da propia muller, no ano 1937 se creou o Servicio Social, pero fundamentalmente o papel da muller sería un papel apoiador do que sería pues, a base da familia, que sería o home, apoiador e, sobre todo, dignificador e educador, porque, evidentemente, pues, as funcións da muller estaban ben escritas e ben prescritas, vale? Vai a ser un papel sumiso. Sí que é certo que o papel da muller, conforme pase o tempo, conforme se vai avanzando no franquismo, pues tamén se empezará a liberalizar un pouco, pero sí que é certo que nunca deixou de estar dentro desas premisas do que sería a sección femenina creada por Pilar Primo de Rivera. Vale, bueno, pues con isto terminaríamos o que sería pues as características e institucionalización do réxime franquista, que estaría sobre todo basada a explicación en ou dirixida hacia esa conformación da composición número 19, que sería o franquismo, características e institucionalización do réxime. Vale. Bueno, nada, o deixamos aquí e nada, seguimos avanzando. Por eso nada máis, terminamos aquí, nada, un saúdo e nos vemos pronto.